Bueno, que imaxes máis fermosas, os reis que non paran, Alba, estamos en Ourense e non esquecen os cativos, os que teñen que estar nestas datas no hospital, non? Non, compañeiros, os reis tamén teñen tempo para facer unha parada nos hospitais, concretamente aquí no Hospital de Ourense. Mirade que ben rodeada estou, que privilexiada, que as súas majestades pois atoparon un anaquiño para vir visitar aquí. Melchor, como estades despois desta noite de tanto traballo? Pois mira, estamos cansados, pero con moitas ganas indas porque a estos nenos, esta xente maior merece un mogollón. Necesitan tamén un pouquiño de alegría no Nadal, non? Sempre, un ánimo, inda que son os valientes, necesitan ese punto de alegría que lle vamos dar nós agora mesmo. Ahora nun anaco ides a entrar, Gaspar, que tal, como foi a noite? Bueno, unha noite movida como a todas, pero con moita ilusión tamén pola nosa parte. Claro, aquí dicía antes, aquí Melchor, esta xente necesita un pouco de alegría, e des ahora, se non me equivoco, a saudar polas ventás, non? Efectivamente, vamos a saudar polas ventás pondo o noso graniño de area. Baltasar, ti ademais creo que hoxe vaslle facer animar un pouquiño máis o día a toda a xente, creo que vas facer uns malabares, non? Sí, sempre é unha ledicia agasallar a estes nenos pois con un pequeno detalle. E como xa sabedes, esa obra de Carlos Casares, de teatro infantil, As laranxas, máis laranxas, de todas as laranxas. Non a coñeces? Despois teremos que vela. Bueno. A ver, pois mostralle aí a toda Galicia que, compañeiros, despois de andar repartindo agasallos e de estar por todas as cabalgatas, Fixen unha paradiña no Circo dos Muchachos. aínda teñen tempo e enerxía para facer aquí estas malabares. Coidado, Baltasar, non me vayas dar ca laranxa, Bueno, aquí vale para todo, Gaspar. Nada, o noso compañeiro é un manitas. Bueno, compañeiros, pois nada, vamos deixar porque teñen moito traballo, ahora van subir a saudar aí por todas as ventás, así que nada, a traballar, chao. Que intrépidos os reis maos.